Cambados acolleu o almorzo de mulleres emprendedoras celebrado polo Centro de Información á Muller. As asistentes puxeron en común as dificultades que tiveron á hora de emprender e reivindicaron a necesidade de fomentar o empoderamento da muller. Para falar un pouco sobre que dificultades estamos a topar para o emprendemento, por exemplo, o empoderamento da muller, e empregar toda esta información que nos transmiten todas as usuarias que veñen para poder facer o programa deste ano de actividades dirixidas a mulleres. É difícil atopar mulleres que realmente sean emprendedoras e que loitemos xuntas por un mismo obxectivo, non? Como neste caso. Me parece moi curioso porque, se descubren muchas anécdotas nuevas e descubres que realmente sí que todavía hai unha brecha. As presentes valoraron positivamente o encontro e contaron algúns exemplos de dificultades que atoparon nas súas empresas. Eu veño no sector da banca e no sector da banca pois nos meus inicios tamén foron moi duros porque eu chegaba aos clientes e realmente me veían como para firmar a operación a ver cando ven o teu jefe, non? Cando está o teu jefe firmamos. Eu decía, pero a jefa aquí son eu. A que esperas, non? Entonces sí é certo que é un pouco complicado a veces introducir ese son eu a jefa, son eu a empresaria e eu son a que decido, non? Tamén consideran que coas actividades que se van facendo ano tras ano estánse a conseguir avances, pero que aínda queda moito traballo. Sí, me imagino que cada vez la brecha va siendo menor y tenemos que estar todos a una para eliminar estas diferencias. Eu penso que todavía hai unha área de mellora bastante importante, non? Hai moitos sectores todavía nos que comentábamos fai un ratiño que as mulleres todavía non están visibles, non? Pois na albañilería, no sector da construción. Eu vexo que tamén a rede de mulleres que está a facer está axudando moito. Agora son como mulleres que cando ven unha discriminación pois falan e din o que teñen que falar. Cando calas, volves invisibles ou o que non se di non existe. Coa información compartida nestes almorzos, o Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés establece as actividades dirixidas ás mulleres, pero tamén as actuacións para educar nos centros escolares.